A carreira pola diversidade de Ámbar cumpre 10 anos e que mellor maneira de celebralo que participando. Queremos que apuntedes a nosa carreira. A mí me gusta a carreira de Ámbar porque participamos todos juntitos. A proba terá lugar o domingo día 14, coa saída prevista ás 10 da mañá dende a esplanada de Coroso. A cantas máis persoas se poidan xuntar a esta celebración, pois nós encantados de encher a esplanada de Coroso, de colaboración ca diversidade con Ámbar. Xa van 10 edicións, así que moitísimos parabéns a Ámbar pola súa organización e dicirlles que dentro do Concello de Ribeira pois imos seguir colaborando e prestando toda a axuda necesaria para que eventos deportivos como este se poidan realizar no noso municipio e que sexan o máis exitosos posibles. Ademais das categorías absoluta, inclusiva e handbike, tamén se ofrecerá a posibilidade de realizar unha andaina con mascotas cun percorrido máis curto. Vai a contar con 4 categorías. Quería agradecer á asociación pois o traballo que está facendo a diario pois cos usuarios e a axuda ás familias, tamén pola promoción desta proba, pero tamén polas a participación que está sempre contando que as probas que está facendo o Concello ou outras asociacións e clubes ao longo de todo o ano nas probas de carreiras de atletismo. Mais aló da vertente deportiva e solidaria, a proba converterase nunha xornada festiva, coa animación musical de Leite con Galletas, a batucada da Academia Boa Vibra e outras sorpresas. Vai a tocar o grupo que aquí na zona é moi coñecido como Leite con Galletas, vamos a dar algunha tapilla por aí solidaria e tal, entonces que vos animades a vir, inda que non participedes máis que na andaina ou tal, que quededes despois para pasar un rato, estar todos xuntos e visibilizar un pouquiño pois o que facemos durante todo o ano. Os interesados en participar poden inscribirse a través da web cronotec.es ata o martes día 9. Os que non poidan asistir teñen a posibilidade de colaborar a través do dorsal 0.